E xa nos deportes, tamén falamos hoxe dunha causa solidaria. A Escola de Fútbol Terras de Maside organiza este próximo venres un torneo solidario para recaudar xoguetes e tamén alimentos para a Fundación contra o Cancro Infantil Bicos de Papel. Como cada Nadal, a Escola de Fútbol Terras de Maside organiza un torneo solidario ca finalidade de recaudar alimentos e xoguetes. Neste caso, a recaudación será doada á Fundación contra o Cancro Infantil Bicos de Papel. O torneo terá lugar o vindeiro venres día 23 dende as 10 da mañá ata o mediodía no campo do Outeiro Grande. Os equipos cos que contarán nesta ocasión serán o Ribadavia Atlético, a Escola de Fútbol de Lalín e a propia Escola Terras de Maside. Dúas escolas de fútbol que priorizamos a outros equipos, que son a Escola de Fútbol de Lalín, que é un referente na zona do Deza a nivel de volume de nenos, e o traballan moi ben de fai moitos anos, e o Ribadavia Atlético, que a verdade é que están eles solos traballando co fútbol base, pois teñen a comarca do Ribeiro, tamén por aí deben andar de fichas. Non? Vamos a obviar a parte deportiva desta vez, o torneo é solidario e recaudar xoguetes e todo o que xuntemos para Bicos de Papel, que é o referente en Galicia a nivel oncolóxico co cancro infantil, e creo que merece a pena ser solidarios non só nas épocas de Nadal, deberíamos ser máis conscientes todo o ano. Os equipos participantes colaborarán ca entrega de alimentos e todos os que se acheguen poderán facelo mercando unhas rifas para a ocasión ou colaborando do xeito que prefiran. Nos adxuntos que enviamos aos clubs é moi fácil, un kilo de comida ou un xoguete usado que este en bo estado para, por si o Concello despois ten a ben, como se fixo todos os anos, entregar a estas familias en plan detalle ou en plan o que poidamos aportar. Despois imos ter rifas para vender durante a xornada a todos os que veñan, así que traian moito solto, para tratar de vendelas todas con diversos sorteos de patrocinios ou de cousas que conseguimos nós, para tratar tamén de o que xuntemos nós, sempre o entregamos á asociación co que colaboramos. Para o club non queda absolutamente nada. Tamén contamos coa axuda do Concello tema picnic, coa sú paquete individual para cada participante, froita, bocata e bebida. E todos os que participan aquí, é entrar pola porta e saben que cunha rifa simplemente xa están axudando. Na presentación desta iniciativa tamén estivo o alcalde de Maside, José Manuel Iglesias, quen destacou que non é a primeira vez que colaboran con esta fundación e que ambas partes quedaron moi satisfeitas co resultado, seguindo tamén na liña de fomentar estos valores aos rapaces. E se nos puxemos outra vez en contacto con Bicos de Papel, que tan contentos e tan agradecidos, tanto nós como eles quedaron na carreira solidaria, na andaina solidaria, que se recaudará, eu penso, que máis de 1000 euros para un pouco, tendo concello da escola deportiva e tendo en Maside, pois, axudar pois, esas familias que teñen pacientes nenos con cancro e que se desplazan diariamente dentro de Ourense ou están ingresados no Conqueiro e en Vigo. E todo o que sea solidario, pois, nos parece realmente unha aposta que vai ligada ao deporte, que vai ligada á escola deportiva e aos valores que sempre dixemos desde o principio, desde que se creou a escola, que tiñan que ter os nenos, por solidaridade, deporte, educación, e, bueno, un pouco eso, que é na liña que queremos seguir, que quere seguir a escola.